Bueno, bo día. Ou boa tarde. É certo. O boa noite. Ou boa noite, claro, porque estamos a comezar estas actividades que a Secretaría Xeral de Inmigración leva a cabo para chegar o Nadal a toda a galeguidade espallada polo mundo. Que ben. Por iso é que non sabemos que hora dicir, a que sí? Bueno, por tanto, ten. É unha hora perfecta para pasalo ben. Pois, dicirlle Feliz Nadal a todo o mundo. Bo Nadal a todo o mundo, por suposto. Nós que sabemos facer contos, que somos polo Correo do Vento, verá que contar un conto. Eu chamome Carlos, son ilustrador, e imos ilustrar, claro, imos debuxar. Eu vou narrar, eu chamome Kike, eu vou narrar. E eu son Alba e vou cantar. Ai, vas panderitar tamén? Sí. Ai, que ben. Comezamos entón. Comezamos pandeirando, que nada mellor, non? Eu penso que sí. A ver, pandeira algo. Viaxando polo correo do vento, oi, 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 vou voando, debuxando e aprendendo. Viaxando polo correo do vento, oi, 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 vou voando, debuxando e aprendendo. Ai, que ben! Pois xa estamos para comezar, ou non? Veña, vamos alá. Pois mirade, vou contar unha historia que ten que ver con estas datas e ten que ver con Nadal. Bueno, con Nadal, un pouco antes do Nadal. Pasou, vos ben sabedes que en Galicia está o río Miño, o noso pai Miño, que é un río que é moi grande, é o río máis grande que temos, que ten moitísimos kilómetros, que ten afluentes, pois justamente cando o río Miño era un regato pequeno, vivía ali unha saramaganta. Unha saramaganta, vos sabedes que son aqueles animais que son anfibios, viven tanto pois no auga como fora dela. Era unha saramaganta que era, eu non sei se dicir que era rapeira, que facía rap. E o que? Facía rap. Non, facía rap. Ou regueifas. Regueifeira. Ou inventaba coplas, non sei o que dicía. O que dicía que estaba todo o día, ás veces facía rap, ás veces facía coplas, facía unha chea de cousas. Ela sacaba unha repichoca así... Da mínima, ois. E tiña todos os animais que estaban ali ao lado do río, cando o río era un regato, pois tiña todos abraiados. Pero un día, sen saber por qué, un día que foi unha treboada, un pouco antes do Nadal, que había aí os trebóns, houve un lóstrego, sen saber por qué, sabedes que pasou? Credes que vos lo diga? Pois mirade, se está dicindo, a xente dicindo en todos os centros do galego, se dicindo, sí, dío, pois vou nos dicir, pois justamente un día, sen saber por qué, foixelle a inspiración. Non sabía que lle pasara. Perdeu a inspiración. Dixo, vou probar a ver que podo facer, a ver se podo facer inspiración. Ás veces dicía que para coller inspiración unha cousa moi boa era coller estes pementos, vos sabedes, os pementos que son, chamanlle de padrón, que son, pois son de padrón, ou de herbón, oi, é que son estes pementos que son pequerrechos de cor verde, e ás veces se collías algún que picaba moito, mellor podía vir a inspiración, colleu un pemento, meteu na boca, mordeu a boca, ai, agorxa, como lle pasaba. Pero nada, non se lle ocurreu nada, nada, non tiña un verso, non tiña nada que sacar, ois, unha peza nova, non sabía que facer. Estaba ela moi pensativa, collía o papel, collía tamén unha folla, collía tamén un lápiz, non se lle ocurría nada. Meteuse nas augas do río Miño, que estaban moi frescas, ali dixo, vou bucear moito, vou mergullarme moito, a ver onde chego. E nada, tampouco se lle ocurría nada. Ata que, justamente 4 ou 5 días antes do Nadal, chegou por ali un salmón. E dixo, oi, rapaza, porque o salmón falaba así, oi, rapaza, se queres rimar, tes que ir ver o mar. Ela, que vivía ali, cando o río Miño un regato, estaba pensativa, dicía, oi, que vou facer, vou, non vou, a ver que fago. Decidiu, vou marchar. Marchou un día baixando polo río Miño abaixo e a xente preguntáballe unhas cousas. Dime onde vas, morena, dime onde vas a la Maganta, vien buscar a inspiración e no Miño hei de atopala. Claro, porque esa viaxe ela pensaba que podía topar inspiración. Primeiro iba baixando polo río Miño abaixo, cada vez viña máis regatos, o río facíase máis grande.
pararon por unha cidade toda chea de murallas que se chama a cidade de Lugo, moi fermosa. Ali foi tomar unhas tapas, que as tapas de Lugo son riquísimas, comeu as tapas e dixo, seguro que vou ter agora unha inspiración, vaime sair algo, vaime sair unha peza nova fantástica. Colleu un boli, colleu un papel, puxo cara de interesante, así a ver todo o mundo, poñer cara de interesantes. Dixo, vou escribir, puxo a escribir, e non se lle ocorreu nada. Dixo, bueno, pois vou continuando polo río miña abaixo. Foi baixando polo río miña abaixo, iba vendo os animais que pasaban por ali, e escoitou alguén que dicía, axuda, axuda, pide por nós, axuda. Non sabía que era. Axuda, axuda. Achegouse, nadando, viu ali unha troita, pero que estaba como, que estaba metida no medio dun plástico que alguén tirara ao río. Facíalle moito dano, e non podía moverse. Vai ela, colleu, abriu ben forte aquel plástico. Así fixo como fixo. Conseguiu abrilo e marchou a troita. Por aí dixo, logo desta cousa tan fermosa que acabo de facer, esta aventura, vou escribir algo que seguro que me vai sair unha peza fantástica. Puxo cara de interesante, colleu o bolígrafo, colleu a libreta, puxo cara de interesante e dixo, vou escribir algo. E non se lle ocurría nada. Foi indo, dixo, bueno, pois vou seguindo polo río miño abaixo. E atopaba xente que lle preguntaba, dime onde vas, morena, onde vas a la Maganta. Vou buscando a inspiración, no miño hei de atopala. pero polo de agora non o atopaba. Fíxate ti, chegou indo cando un momento no cal o río Miño, que xa era bastante grande, xuntouse con outro río, que tiña moita auga, que era o río Sil. E estaba vendo como aquele espazo tan fermoso, dixo, vou escribir algo, isto é maravilloso. E puxose a escribir, pero non se lle ocurría nada. Pero o menos estaba pasando ben. Xusto naquel momento apareceu por ali outra saramaganta que andaba polo mundo adiante. Era blogger, era un saramaganta blogger. Facía fotos, tiraba fotos, andaba polo mundo viaxando por ali. Non sei se percorreu moitos centros galegos, eu penso que sí, que coñecíaos todos. Dixolle, mira, eu estou a ver facendo esta aventura, estou baixando polo río miño abaixo ata chegar ao tomar, a ver se así podo rimar. Ali foron os dous, justamente onde se chegaron, cando se xuntaban o río Miño co río Sil, onde o río facíase moito máis grande. É o que leva a fama. Como é iso? Claro, un leva auga e outro a fama, non? Non, o Sil que le, o Sil o que leva auga. O Sil leva auga. E outro a fama, non? A fama? Hai unha canción tamén de falaba iso, non? Sí, Siniestro tamén, total. Unha copla popular. Unha copla popular de Siniestro total, tamén é copla popular. E iban indo por ali, e justamente aí onde se usaron o Miño e o Sil, sabes que pasou? Pasaron o día de Nadal. Fixeron unha, ao lado dun carballo que había ali, debaixo dun carballo, había así como unha mesa, e fixeron unha comida bárbara que do día de Nadal, desfrutando, estaban tamén vivindo o Nadal ali, comeron moi ben. E dixo, aí seguro, pasando estas festas aquí, seguro que é o mellor, vou escribir algo. Vai me vir a inspiración, vou poder escribir algo. Puxo cara interesante, sí. Colleu un papel, colleu un boli, e tampouco se lle ocorría nada. Ai, mi madriña. Iban baixando, seguindo, ás veces iban pola terra, outras veces iban polo río, e chegaron a outra vila ben bonita, que é a cidade de Ourense. Ali pasou unha cousa máxica, unha cousa que parece máxica, pero non o é, que na cidade de Ourense teñen como unhas fontes que sai auga quente. O sea, non é como cando tiras da villa e pos auga quente, non, xa sai naturalmente, que lle chaman burgas. Non sei, hai que buscalo. A xente que está de fora, que xente de Ourense, claro, pero mellor xente que mellor está fora, que non o sabe, cando vai a Ourense, que dice, hai que ver eso como son, porque saen auga quentiña. Ai, que ben se está. Aí estaban os dous. Bueno, Burgas ou Termas, están nas termas da Chavasqueira, ali ao lado do río. Pararon ali un pouco, a dicindo, ai, que ben, agora vai me sair unha copla maravillosa.
Púsose a cara de interesante, dixo, vou escribir, vai me quedar moi ben, porque mira cantas aventuras paso, aparte, acabo de coñecer esta Saramaganta, que realmente estou sentindo algo aquí no corazón que me fai... Pero nada, non lles ocurre nada, oes? Iban indo polo miño abaixo, oes? E viron da outra beira outro país que se chamaba Portugal, e deronse de conta que podían falar con eles, porque o galego é unha lingua universal, podeste falar ca xente da outra beira. Foron chegando, baixando o río, cada vez eran máis grande. Xa cheiraba a mar. Xa, pola altura do Rosal, xa cheiraba o mar. Isto do Rosal é un sitio que é medicinal, din, non? Non crees? Sí. E viron aí un monte moi alto, que é o Monte Santa Tegra, e decidiron subir aquel monte, gatexar por aquel monte, para poder ver o mar e a desembocadura do Miño desde o Monte de Santa Tegra. Foron subindo, pararon un pouco, hai que dicir, comeron, non un pouco de vergoña, non recordo moi ben que comeron, ti recordas que comeron? No mitade da subida do río. Unha tortilla, non? Unha tortilla? Iso sempre funciona. É unha combinación ideal. Unha tortilla. As saramagantas, home, a ver, sabemos que non comen iso, pero esta sí. Esta sí, un bocadillo de tortilla. Mi madriña, porque un bocadillo de tortilla, beberon un pouco de agua, subiron aquel monte, e ali arriba, vendo o mar, os dous, xusto estaba se poñendo o sol entre lusco e fusco, e ela colleu a libreta, e saiulle unha peza bárbara tamén. Hai que dicir que ela tamén non sei se saía a preza, porque estaba vendo o mar, porque decatabas tamén un pouco que pouco a pouco estaba sentindo un pouco de amor por aquela outra Saramaganta que acompañaba, e ela tamén sentía hacia ela, non sei por qué. O que sei é que ela comezou a escribir, e sonou esta canción. Din que no mar que se xuntan auga de todos los ríos, tamén ti eu non xuntamos percorrendo ni río Miño. Ai, a la la, ai, a la la, ai, ai, a la la, ai, a la la. Paso ríos, paso pontes, sempre te atopo cantando. Alegría da tua cara, auga e quen xa vai dando. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Dime onde vas, morena, onde vas a la Maganta. Vou buscando a inspiración e no Miño hei de atopala. É que foi ese xustamente o que escribiu, mira ti, e ti ahora o musicaches, mira que ben como cadrou. E así foi como voltou a inspiración. Seguiron viaxando por Galicia, voltaron onde, subindo todo o río Miño, e foron percorrendo todas as vilas galegas. E foi así como sucedeu esta historia que ocorreu no tempo de Nadal. Que fixeches? Bueno, e que tal o debuxo? Ai, que ben! Mais ou menos era así, non? Era así, tal cual, a Saramaganta. Vale. O mellor, en vez de tortilla tomaba, ou coa tortilla tomaba mirabeis, non? Home, Rosal, claro, bueno. chegou o Rosal, mira, veis, é certo. Vale. Eu sei que aí que vos gusta debuxar e non vos marchedes porque isto non rematou. Imos facer unha pequena pausa e pulide para coller, que sei, pois un lápis, un bolígrafo, unha cera, calquera cousa, para debuxar tamén un caderno, unha folla. Se alguén ten un rotulador, podería valer? Serve. Calquera cousa para debuxar, sempre con cuidado de non sair do caderno, vale? E á volta imos debuxar, facer un debuxo todas e todas xuntos. Un pequeno obradoiro. Viña, bulide! Agora, non marchedes. Moi ben, temos todo xa. Está a xente preparada xa. Lembrade, un lápis ou unha cera, calquera cousa para debuxar, un caderno, unha folla e comezamos. Imos facer un pequeno obradoiro de debuxo no que vai sair a personaxe esta tan entrañable do Nadal que lle chaman o apalpador. A min caeme moi ben porque el gustalle o que me gusta a min, o de
papadelas, todo o que ten que ver con comer. Ti o mellor unha cousa que te define o mellor é o de papar. Claro. E as festas. Entón, el sempre está preocupado por eso, se a xente pois almorzou ou ceou ou ben ou mal. Ou merendou está tamén. moi preocupado, merendou. En claro, a min síntome moi identificado. Imos debuxala. Que ben. Pareceme ben traído porque, claro, é unha figura do Nadal galego que é propia de aquí e, claro, para espallala por todos os centros galegos pareceme ben. El vive nas montañas e nos montes galegos, pero vai a todo o mundo. Ah, claro. Chega a todas as casas, non hai problema. Ímola debuxar. Mira, de primeiro facemos 2 borranchos, un así e outro así o seu carón. Son como dúas lentellas, o mellor. Sí, como 2 castañiñas así do apalpador. Pero en realidade son os ollos, vale? En riba delas imos facer así como 2 ovos, porque son os ollos, o que están en riba son as cellas. As cellas. Vale, pero el ten unhas cellas poboadas, porque ali no monte, pois, Vai frío, cando vai vento... Va. Ben, debaixo dos ollos, quero que fagades unha curva ben grande así, que vai ser o nariz. Aí vai o nariz. Ben, e debaixo do nariz imos facer unha serie de curvas, todas seguidas no aire, e facemos unha cousa así, mirade. Isto con pandeireta todo queda con mellor. Con pandeireta, como vai? Como vai? A ver, todo o mundo. Hai que debuxar no aire a ritmo de pandeireta, ollo, A ver. Bueno, podo estar así a todo 2025. Mira, con pandeireta Queda se pouco, está dicindo a xente dos centros por aí do mundo. Con pandeireta todo mellora, Todo mellora. Debaixo do nariz, imos aló. Ben, o bigote. Vale. Imos facer agora a barba, pero antes, el leva unha gorra, leva unha boina, non? Claro, para o frío e máis o sol. Vai ben. Entón, en riba aquí das cellas, facemos unha liña así primeiro. Vale? En riba desta liña, quero que fagades unha curva ben grande así. Porque unha boina, claro, eso, que Sí. ten aquí o curutiño. Moi ben. Xusto, facémoslo agora, mira, xa que dixelles, facémoslo así. Aí vai. Alguén vai dicir na casa, ese era como o meu bisavó. É certo. Porque o meu levaba así tamén. Bueno, continuamos facendo as curvas, pero agora imos viaxar dende, xa que temos a boina, imos viaxar dende o bigote ata a boina. Erguemos a cera no aire, Cera o no aire, bolígrafo, o crayón, o que teñades, e facemos unhas curvas así. Isto xa quedou bárbaro, Outra vez. Como? Quedou Xente, genial. cacha carrizo, millor. Pois veña, dende o bigote ata a boina, unha cousa así. Sen medo, sen límite, sen piedade, vale? Aí Non vai, teñades preocupación por se sae queda perfecto. Non A perfección nos importa. non nos interesa para nada. Aí vai. Ben, facemos agora as curvas, pero van ir entre as cellas e a curva que fixemos agora mesmo. Entón facemos unha curva... Primeiro no aire, Pero hai, por favor. Bárbaro. E facemos así. Aí vai. Moi ben. Quédanos por facer unha curva pequena que vai ser a orella. Véselle un pouco da orella. Pero ainda queda máis pelo, porque van ser as guedellas que saen detrás da orella. Entón facemos pois tamén máis grandes, máis exageradas, así, unha cousa así. Como xa será guai, biches? Outra vez. Como xa será? Rodeando a orella ata a boina. Que ben, Home, no monte peitearse non é doado, Home, aí no Courel, que? Podemos pechar aquí, deixar unha pouca aberta, vale? E xa temos a faciana do apalpador, non si? Ben, imos facerlle o corpo. Facemos unha liña aquí onde queiramos que tea o chan do monte, vale? Imos pensar na posición. Vai estar saudando, taloguiño, ele é moi amigo de todas as especies, fauna e flora que viven no monte. Unha pita do monte, Claro, por exemplo. Ben, e despois vai levar un agasallo, un regalo, vale? Ben, entón, primeiro, quero que fagades aquí 5 curvas. Mirad, unha cousa así. Mira, con pandeireta todo va millor, Parece que debuxo ben, pero é a pandeireta. É a pandeireta. Que me leva. Pechamos aquí, porque isto vai ser unha man, el ten máis grande, é un carboeiro, vale? Traballa coas mans. Seguimos coa man e facemos unha curva que vai dende a man ata as guedellas detrás da orella. Outra, dende outro extremo da man, case no matapiollos, que sube un pouco. Pois, menudo brazo tiña este home, Tiño as mans de carboeiro, xa o dixen. Imos rodear a man cun cadrado, bueno, máis ben un rectángulo, non? Unha cousa así, como saia, a perfección, xa sabes que A non ver, é o quen noso. teña cadrado, cadrado. Quen teña rectángulo, rectángulo. Non hai problema. Home, é o galano que vai levar. O galano que leva. Vale.
E dende aquí, dende a barba, facemos unha curva ben grande ata o galano. Paramos aí. Home, que lle gusta comer, te vou mandar. Comía ben, Sí. E dende aquí facemos unha liña que chega ata o chan. Non importa se o chan está moi longe ou moi cerca, vale? Se alguén quere facer un espantallo ca cara dun apalpador, xa está. Pois mira, xa pode aguantaría. parar aí. Sí, certo. Pero non, imos continuar. Facemos unha liña que baixa, fai unha curva para un lado Para unha primeiro. Vale. E do outro lado igual, unha liña que baixa, fai unha curva Para para o outro outra lado. beira. Moi ben. Facemos unhas liñas así e máis así e xa temos unhas botas. Ben. Podemos facer a chaqueta, facemos aquí unha liña así e outra que sae por fora, vale, para que leve chaqueta, porque xa dixemos que vai moito frío. Vai. E imos facer a man saudando agora. Erguemos a man e imos facer de novo 5 curvas no aire. Facemos así. E facémolas aquí, mirade. E pechamos. Queda a man aí saudando, non pode quedar aí aboiando no aire. Claro. Entón, imos o único corpo e facemos unha curva aquí e unha curva contra o bigote e velei temos o noso apalpador. Só quedan dúas cousas. Bueno, tres, que veña a traer o galano, que asinemos, que poñamos o noso nome, porque é unha obra artística, podemos Todo o mundo completar poñer o algo nome. que queiramos, vale, e podemos poñer o nome do apalpador. Ah, ten Non. razón. O apalpador. E logo que dixeches, se alguén quere poñer, o que sei, unha lúa, unha nube, o mellor un carballo ao lado, o que queira. Claro, uns montes, Os montes, por exemplo. con moita neve, uns pasariños, Ai, que ben. o que vos dé a gana. E, por suposto, queremos velos. Unha vez que xa os teñades asinados, enviádosnos, colgados, e queremos velos. Ai, que ben, que disfrutedes moito destas festas. E nada máis. Un bico moi grande. Bo Nadal.